Y ahora pasamos ao eido cultural. Esta fin de semana acudimos á inauguración dunha nova edición do Arenteiro Fotográfico no Carballiño. Ademais da entrega de premios dos dous concursos fotográficos dos últimos meses, tamén houbo unha presentación a modo de charla. Nela contamos ca presenza de Brais Lourenzo, o fotógrafo ourensán, que foi premiado polo seu traballo durante esta pandemia. Un ano máis volve o Arenteiro Fotográfico da man da Asociación O Potiños. Este evento está composto por 22 exposicións no Carballiño ao longo de 2 meses, charlas, cursos e coloquios, que farán a esta vila un referente unha vez máis no eido fotográfico. Este sábado tivo lugar a inauguración na Casa da Cultura do Carballiño. O acto contou ca entrega de premios dos dous concursos fotográficos feitos nos últimos meses, tanto de temática libre como do Carballiño, as súas xentes e o seu comercio. Ese día contamos tamén ca presenza de Brais Lourenzo, fotógrafo ourensán, premiado polo seu traballo Tempos de Pandemia, que tamén se poderá ver no Arenteiro Fotográfico. A verdade é unha honra estar aquí e bueno, ver que a xente acolleu ben a miña charla referente ao meu traballo titulado Tempos de Pandemia, que aborda de maneira documental todo o que foi e sigue sendo, por desgracia, a ver se rematamos dunha vez coa pandemia do coronavirus. A ver, a pandemia supuxo un momento moi importante para traballar. Eu afrontei no con gran responsabilidade no primeiro momento. Sentín que era, bueno, sempre afronto o meu traballo con gran responsabilidade, pero inda con maior responsabilidade se cabe. E, bueno, os recoñecementos que chegaron despois, pois a verdade, son ben recibidos, pero eu tampouco son moito de presentarme a premios, porque considero que poder traballar do que me gusta é o maior premio. Pero sí que é certo que por unha mera cuestión de supervivencia, nun momento no que a profesión é tan precaria, pois obviamente os premios pois axudan a seguir camiñando a favor de facer fotoxornalismo de calidade. Brais Lourenzo agradeceu e puxo en valor o traballo feito pola Asociación O Potiños, conseguindo manter en auxe o mundo da fotografía e buscando implicar a cada vez máis xente na que é a súa profesión. Creo que están facendo un gran traballo e unha honra tamén estar aquí por estar despois de xente como Cristina García Rodero ou xente que é unha auténtica referente no mundo da fotografía. Penso que están traballando moi ben e seguramente despois deste paréntese que supuxo a pandemia seguirán medrando e a verdade que é un placer poder ter unha actividade como esta nunha provincia como Ourense.